Vamos a piques, sí, señor. Veña, nos imos co bombeiro con José Carnero, que nos vai explicar como decorar a casa neste Nadal dun xeito seguro. Porque hai un dato que realmente alarma un pouco. O 16% dos incendios nestas datas parten daqui, da árbore de Nadal. É así? Pode ser, sí, seguro. O problema está aquí. Esto é terrible. Mira, esta regleta canto ten? 1, 2, 3, 4 furados. Hai xente que daqui saca para 40 aparatos. Sí ou non? Sí. Porque mete a este outro. A este outro ladrón. É bastante común. E isto ben preparado para aguantar o que... Sí, de feito, ten aquí atrás, normalmente, mira, este, por exemplo, máximo 3.680 watts. Máximo 3.600, pon aquí atrás. Claro. Que é unha estufa normaliña. Esa, por exemplo, ten 2.000. Unha como esta, non? Claro. Esa mesma ten 2.000, sí, unha como esa, 2.000, 2.000 e pico. Claro, se As conectas sobrecargas dous, eléctricas... un aquí e outra aquí... Pero que o que pasa cando nos pasamos en ton de potencia? Que lle pasa ao aparato? Se o aparato é bon, está certificado, o seu é que teña medidas de protección. Se debería de ter un sistema de que... Exactamente, o mellor un fusible ou algo así. Entón, o seu é que se ti conectas os 4.000 vatios, isto de 3.500 vatios, salte un fusible e isto se desconecte e non funcione. Pero se o compras nun bazar destes baratos... Como podemos saber a simple vista, merquémolo onde o merquemos, que está certificado como nos dis, José? Traen por aquí atrás, estes son os dous diferentes, pero non ves se te fixas aquí, traen marcado C, que é da Comunidade Europea. Ah, vale, CE, aquí o temos, non sei se se pode... Nunha tenda de electricidade, xa te curas en salud. Aquí estaría, así en releve, CE. Vale, isto significa que está certificado e que supónse que ten todas as medidas de seguridade, non? Debería de ter. O sea, que a maioría dos problemas ven por estes ladróns ou regletas. Exactamente, porque ao final demandan moita intensidade porque é moita potencia a tirar dos 220 voltios e quéntase. Sobrecarga eléctrica, isto é plástico, e xa temos feito o lío. Igual que nos enchufes. Nas enchufes moitas veces conectamos os ladróns estes que ten 3 saídas e nas viviendas antiguas os cables son moi finos. Pero iso arde ou fai, digamos, chispas? Se se quenta moito arde, é plástico. Bueno, ese fai faíscas non é tampouco moi aconsellable nunha época como esta na que, como explicábamos antes, decoramos as nosas casas dun xeito espectacular, pero moitos deses motivos son altamente inflamables. Falábamos da árbore de Nadal que adoita ser artificial, así que plástico puro. Falábamos dos adornos, deses aerosois de neve, de sprays brillantes para darlle un toque de cor. Todo isto un polvorín. É un polvorín, sí, a maioría das cousas que temos nas casas arden, entón hai que ter moito cuidado co electricidade, estamos vendo, con todo fixade que vos, botamos. Antes porque cortamos a tempo, pero realmente un árbore destas características non pasaron nin 10 segundos, está ardendo completamente e estendendo o lume a toda a estancia. Sí, se pasa eso, xa hai un problema gordo. Xa hai un problema gordo. Pero se pode pasar que as luceciñas esas que estamos vendo, as típicas dos árboles. Bueno, esas consumen moi pouquiño, porque estas creo que son de LED, son 3 vatios. Agora case todas son LED, non? Sí. As que se venden agora. Hai quen as ten dende hai moitos anos e o mellor non, pero agora sí que... Pero se o cable o reutilizamos de ano en ano e está picado en algún punto ou algo así, pode haber un risco, pode haber algún problema de que prenda a árbore? Bueno, isto ten moi poquiño consumo, son 3 vatios, isto consume moi poquiña electricidade, estas de LED. O problema, o mellor, as antiguas, que son, esas antigas teñen bombillas, e son un montón de bombillas, e o tema podese quentar o transformador que vai a... se falla o transformador e se que vai á rede eléctrica. E tamén problemas, claro, ahora que falas das luces antiguas, supoño que nas casas, no que hai unha instalación con máis anos, hai máis riscos. Hai máis riscos, sí. Hai menos medidas de protección nos cadros eléctricos, os cables son máis finos, absorben... Canto máis gordo sexa o cable, é máis fácil que absorba toda esa cantidade de toda esa amperaxe que solicita o aparataxe. E que temos que ter en conta que moitas veces estas luces, a pesar de ser moi seguras, como ben nos dicías, están prendidas día e noite durante semanas. Quero dicir, o mellor non estaría de máis, pois, durante as noites, cando a familia durme, apagalas, ou ter algún temporizador que vixíe que non estean cando non hai ninguén na casa prendidas, non? O temporizador está ben. Eu, por exemplo, pero tanto o móvil como se teño deshumidificador, as luces, todo queda apagado. Se non estou na casa, non hai nada. El dixo que na súa casa apaga todo. E acaba de dicir un elemento que creo que empregamos moitos galegos por necesidade, o deshumidificador. Que a mí me parecía un aparello seguro, pero estamos a ver noticias de diferentes incendios provocados por un deshumidificador en Ferrol, en Ribeira, nos últimos días. ¿Dónde está o perigo? ¿Por qué? ¿Dónde está o perigo? Arden moitos. Arden? Moitos, sí. É un dos focos máis grandes que temos de incendios en vivenda. Non me digas. Que non sexa nunha cociña, claro, por unha
Pero por qué? Por unha campana. Isto leva un filtro que se atasca. Cando é novo non pasa nada, pero cando leva tempo, o filtro se atasca e hai que limpalo e cambialo, porque senón se quenta tamén e non refrigera. Normalmente refrigeran, moitos teñen a rejilla por aquí atrás, e que facemos? Como molesta no pasillo, o poñemos así contra a parede. Sempre están apoiados nas paredes, porque aparte, como son así un pouco armatostes, digamos, encaixámonos non refrigera aí. ben, e se non refrigera é plástico, Eu entón se poño quenta. debaixo dos tendais estes que son portátiles, tamén entendo que hai problema, porque claro, como bota aire, seca antes a roupa. Sí, é menos problema de todas formas porque está botando aire que poñer a roupa enriba dun radiador. Iso nunca, non? Claro, non, porque era moi común de poñer a secar enriba do radiador e queimar todo. Isto é aire, ao fin e ao cabo o aire tampouco vai provocar un incendio. O incendio pode provocar o cacharro en sí. O problema é o filtro, non? Hai que manter o mantemento do filtro. Sí, deixar o que refrigere, poñerlo nunha zona amplia, non pegalo contra a parede, porque... Vale. Pues moitas gracias, José, por estes consellos para non darvos traballo a vos e nos ter un Nadal máis seguro. Moitísimas grazas. Gracias. Nos marchamos, non? Marchamos, sí. Vémonos mañá, estaremos no que dai, que dan a voltas co prato, con Fran Cañotos e todo o seu equipo de cociñeiros e cociñeiros. Bola, Collemos, ata mañá. Ata mañá. Ya se pode dicir,